A semente desta mostra, que reúne unha selección do traballo pictórico de José Frisanes dos seus últimos 20 anos, a semente hai que buscala en dous proxectos, dúas intervencións efímeras que fixera en Casablanca e en Damasco. Para el foron unha especie de fonte a que acudía periódicamente tanto para revitalizar formas plásticas como adentrarse en novos temas. Esta mostra o que pretende tamén é construir unha polifonía con casi 50 cuadros. Parten tamén dun principio ético, diría, que é escoitar a outro, de escoitar ao descoñecido, escoitar outras culturas, escoitar outros tempos, escoitar a outras persoas para definirse tamén a sí mismo. É moi emocionante que esta exposición, que é a derradeira que el planifica, se celebre en Pontevedra, porque Pontevedra era o seu territorio de infancia, incluso neste barrio. Estamos no barrio da Beira do Lérez, onde nos criamos de nenos. Non é unha exposición póstuma, como se dixo moi ben, pero si é unha exposición que recolle eses 20 anos, os derradeiros 20 anos de produción artística de Xosé Freixanes. A última viaxe que fixemos ao museo foi en outubro de 2025. El faleceu o 26 de novembro de 2025. O feito de tamén ser no Museo de Pontevedra lle engadía unha carga para el importante. El tuvo a idea, el compartido comigo fixemos o proxecto, hubo unha selección de obra na que participou. A súa obra está moi marcada pola memoria e está marcada polas raíces pontevedresas, pero pola súa visión do mundo. El foi un gran viaxeiro, descubriu e adoptou os seus fillos na India, tivo unha relación moi grande coas culturas tanto do norte de África como culturas do leste de Europa. Con estas intervencións profundizou e descubriu certas prácticas artesanais, certas prácticas de cultura popular, como pode ser a costura. Non diferenciaba entre coser, escribir ou pintar. A costura lle permitía acceder a outro tipo de mundos, e lle permitía tamén reflexionar sobre o propio mundo, ¿no? Sobre a súa propia vida e o que quería transmitir. Frisanes non diferenciaba entre unha práctica vinculada ao mundo da artesanía e a práctica artística. Para el, esa liña que a separa era moi fina e moitas veces inexistente. Esta maneira de narrar os moitos universos, as moitas culturas, as moitas persoas, os moitos coñecementos que vai acumulando unha vida é algo que pode o visitante ver e disfrutar.